Ben, pois hoxe fixemos un roteiro, unha visita á Casa de Cortón, ou Quinta Cortón, que foi propiedade do indiano Xosé Pascual López Cortón. Se enriquecera en Porto Rico e ao seu regreso na Coruña pois foi mecenas cultural, financiando os Xogos Florais da Coruña de 1861 e tamén a publicación do chamado Álbum da Caridad. Bueno, pois Xosé Pascual merca esta finca e reconstrúe unha antiga casa, vaina ampliando en varias sucesivas etapas, e diversas construcións como uns xardíns para os que trouxo un francés, xardiñeiro francés, Balmorán, con fontes, construe tamén pois, un estanque para recoller as augas que surten as fontes, pombal, diferentes estruturas pois, de granito, e miradores, un sobre que dá ao campo de San Vitorio, que é como se chama o lugar onde se asenta a finca, e outro mirador que logo pois foi moi utilizado por Cosío, que casaría con unha das fillas a filla máis nova de López Cortón, non? López Cortón pois tivo 3 fillos, Luísa, que sería a nai de Xoán Vicente Viqueira, logo a outra filla, Carme, a máis nova, que casaría con Manuel Bartolomé Cosío, e a raíz desa boda, pois virían todos os veráns a pasar as vacacións aquí á finca. Con eles viña tamén Giner de los Ríos, gran figura da institución libre de ensinanza, da que Cosío foi o seu seguidor. Pola súa parte, pois Viqueira, que tamén se criou nesta finca hasta os 12 anos, e logo regresaría como catedrático á Coruña en 1917 e viviría aquí durante 7 anos ata a súa morte prematura, non? Bueno, é unha quinta pois que, como teñen dito persoeiros como Isá Díaz Pardo ou como Xosé Ángel Valente, poeta ourensán, que é un santuario da cultura que había que rescatar, que había que recuperar, tanto polos personaxes que a habitaron, ou que significaron para a cultura galega e españolas, non? E ibérica, pódese decir, pois sería, dende logo, unha boa solución de darlle un fin cultural se as institucións pois apoiaran pois esta iniciativa, non?